de cando o señor Lamote baixaba ás veces á estación de ferrocarril por ver o tren. O señor Lamote baixaba moitos días ao remate da súa derradeira clase de chairego até a estación de ferrocarril. El gustaba de ver a xente que viña no tren e tamén de fixarse nos que marchaban para xogar a adiviñarlles o destino. Aquel xoves xa ía algo tarde. Vai saer sin min, pensou, se non ando máis axiña, e tomou a actitude do viaxeiro que vai co tempo xusto. Despois, cavilou no mellor e chegou a declararse de que no fondo a el tanto lle tiña, posto que non ia viaxar. Pero non reduciu o paso. Entrou ao mesmo tempo que cheaban os freos do expreso, berraban os altofalantes e a xente toda estaba xa dereita e moi inqueda. Comezou o familiar rebumbio. Baixaron algunhas persoas, subiron outras poucas, os homes encargados dese labor cargaron sacas e maletas nuns carriños pequenos e foronnos guiando pola plataforma, tesos e orgullosos da súa diferenza motorizada, nun lugar de obrigados peóns que ían carretar cada un os seus propios fardelos. Algúns estaban xa saíndo polas estreitas portas despois de algunha aperta de protocolo e facendo comentarios da calor que pasaran na viaxe. Alí estaba o convoi, longo e incitador, alasando por veces e amosando caras indiferentes por trás dos embazados vidrios das xanelas. Lamote seguía no mesmo lugar atendendo ao vagón que estaba máis preto da locomotora e xusto cando os altofalantes avisaban de que o tren procedente de tal lugar e con dirección a tal outro, estacionado na vía primeira, plataforma primeira, estaba a piques de efectuar a súa saída, viu baixar o home pequeno e de cabelo enteiramente branco, que co seu traxe oscuro e caxato de pullo de prata, todos os días levaba a cabo a mesma operación na maioría dos tres que chegaban a aquela estación. Un home certamente elegante de señorío, pensaba Lamote. Ao pousar os pés nas laxes da plataforma e antes de que o forte asubiu da máquina anunciase que ia arrancar de contado, o home, tamén como todos os días, dixo: nada hai mellor que chegar outra vez á terra que o viu nacer a un. E despois botou unha ollada agradecida ao seu arredor e colleu cara á porta. E Lamote sabía que o home montaba no tren por unha porta, segundo este paraba, e despois baixaba por outra xusto antes de que marchase. E iso un día sí e outro tamén. Cando o home pasou por diante de Lamote, virou a cara para ollalo de frente e dixo con voz morna: «Unha vez viaxei en tren deica a Coruña e saíu da estación dereito, seguro e ledo, petando no chan co caxato ao comiñar». E xa está.